Axeitosa, axeitosa, na, na, na. Axeitosa, axeitosa, na, na, na. Axeitosa, axeitosa, na, na, na. Nada. Agora, pois se alguén ten unha pregunta pode facela e a respondemos sen problema. Non sei se alguén quere preguntar algo. A ver. Non prepararon, Muy mal, muy mal. A mí me gustaría que les explicaras, tienes una iniciativa, comenzaste una iniciativa muy bonita en Instagram, ¿no? Sí. Es cantar versiones de otras mujeres y bueno, yo te sigo. Sí. Me gustó mucho porque siempre hay como un prejuicio, ¿no? Que se dice que como que las mujeres somos las peores enemigas entre nosotros. Sí. Y en cambio yo no lo veo así. No. Que siempre, bueno, pues al revés, nos apoyamos. Y a mí que versionaras canciones de otras compañeras de la música y, bueno, con esta fecha tan significativa un poco, ¿no? Esa era la idea, pues me gustó mucho. Que ben. Que les explicaras un poquito así. Bueno, saquei por certo que nas dúas últimas semanas non o fixen porque estuve de mudanza, un desastre, pero estuve no meu Instagram, estuve sacando cada semana unha versión de unha muller da música galega, unha canción, para reivindicar que hai mulleres que fan música en Galicia, que hai compositoras tamén, para reivindicar tamén que ninguén é máis nin menos, porque unha pode ter moito pouco recoñecemento que pode seguir cantando o das compañeiras, non fai falta, decir, ti pode ser as tanxugueiras e seguir versionando, ou pode ser unha rapaza que está empezando a tocar a guitarra e versionar, é igual de lícito unha cousa que a outra, e a idea era, pois eso, visibilizar e empoderar un pouco ese tecido que non é moi visible, pero que está aí, e é que o poder da industria musical na que vivimos as artistas está dominado por homes. E eu coñezo de primeira man porque me reúno con eles a negociar cousas, porque son a presidenta de Músicas ao Vivo, porque teño unha produtora tamén, e é moi complicado afrontar lugares de liderazgo sendo muller. Entón, bueno, dende aí fixen esa serie de vídeos que di Bea, que gracias por visibilizar aí eso. Perdón, Sheila, pero eu personalmente quería saber como reaccionou a túa familia a túa decisión de ser artista. Pois moi ben, eu son un bicho raro, eu son do revés do que é casi todo o mundo. Eu estuve 5 anos sen cantar, cando estaba estudiando na universidade, parei de cantar porque non vía maneira de leválo a cabo. Como que iba aos bares e veía, daquela estaba moi de moda, pois as bandas moi eléctricas, guitarra, baixo eléctrico, batería, e eu vía que a miña movida coa guitarra e unha pandereta por aí algunha vez e tal, non, eso non funcionaba. Entón, ás veces que funcione o que estás facendo tamén ten moito, que te apoyen, ten moito que ver. Pero para min non era suficiente que me apoyaran os meus, tamén necesitaba que houbera un público que escoitara esa música. Así que cando volvín, 4 anos despois ou 5, bueno, unha alegría para meus pais apoyaronme moito sempre. Pois moitísimas grazas, Sheila. Eles son músicos tamén, teño que decir, meus pais, sí. Somos un pouco hippies nesta familia. Mira, tes alguén que che leve as redes sociais? Non, levo ese eu fago todo. Na pandemia a mí pareceu unha oportunidade extraordinaria para estudiar. A mí calquer momento da vida me parece extraordinario para estudiar. Porque eu creo no concepto de estudiar moito máis alá do reglado. Eu creo que somos capaces de estudiar independentemente calquer cousa que vos poida interesar, e máis agora co internet, bueno, temos información. Entón metinme en varios cursos, algúns bons, outros malos, outros regulares e outros máis sostidos tal de marketing digital. Entón empecé a aplicarme o que iba aprendendo, e ademais creei na miña produtora un espazo de mentorización para outros artistas, que agora está o mellor máis presente, pero non estaba en 2021 cando empecé con eso. Así que levo todo eu
Eu levo todo. Os videoclips que vedes, ou os dirixo eu, ou traballo con unha persoa que elixo para dirixir cada un deles. A venda levo a eu, levo todo, todo. Eu quero non levar tantas cousas. Estou agora neso. Vale, pois se ninguén ten ninguna pregunta. Quero preguntarvos eu a vos, se podo. Sí, claro. Adiante. Hai alguén que faga música? Sí. El tipo que sea. Do tipo que sexa, pode ser clásica, tradicional, un instrumento. Pero temos Adolfo toca o acordeón Ah, que ben. bastante ben. Temos un batería por aí. Javi tamén. O que sí, a mellor non hai tanto é tradicional, é super curioso. E se o hai, non chega. Bueno, hai unha eiva na nosa música tradicional que é pensar que o bailador non é bailarín e que o tocador non é músico. Ten que ver coa nosa historia de... Hai algún profe de galego aquí? Bueno, pois é que estamos moi apachurrados a nosa historia. E músico tradicional. Bueno, pois estamos moi apachurrados. Eu digo que eu mesma, sendo música dende nena, tardei moito en identificar que a música tradicional formaba parte da miña faceta como executante de música. Hoxe en día, grazas a esa xente que temos, pois de que falábamos, das fillas de Casandra, das Tanxugueiras, mira, das fillas é un exemplo moi interesante, porque son rapaces que veñen de outros estilos musicais, son neofalantes, teñen un mogollón de características que podemos ser cada persoa de nós. Estou segura de que case todas e todos falades castelán, non? Sí. Bueno, eu tamén falaba castelán e as fillas de Casandra tamén, quer decir, eu veño dunha época na que ser neofalante daba un pouco de vergoña. Agora é super válido, ata é premiable, non? Premiado, eso. Entón, creo que hai que validar, reforzar o ser de aquí. Que hai que reforzalo, porque e que hai posibilidade, dá moito traballo ás veces reaxustar esas cousas que nos veñen dadas, pero... Mira, é super curioso, porque esta entrevista está dentro dun proxecto que estamos facendo, por eso Xardín da Memoria, por eso do Mondra, por eso... Porque queremos achegar o que é o tradicional, tamén co gallo das letras galegas, pois a esta rapazada. Porque, por exemplo, Mondra agora está nun moi bon momento. Sí. Non o coñecida. É increíble. Non o coñecíades, claro. É unha realidade que os que nos gusta, pois, se dices, mira, agora se alguén está en auxe, non. E elas non o coñecían. E hai clases de música? Hai clases de música agora? Non está aquí a persoa de música, non? Pois o mellor hai que animar o profe, non sei se é home ou muller, a profe de música que o mellor tampouco os coñece. Ela intenta tirar por sí. aí, pero... Pois por aí... E é unha cuestión máis alá do estilo, o mellor non nos mola o tradi, pero hai xente que fai música en galego con reminiscencias tradicionais que bueno, que ten aí un labor interesante. Dende logo que a educación é un dos espazos máis importantes. É super curioso, porque coñecen a música que se move ao outro lado do charco, con unhas letras que me gustaría saber a tua opinión da música que poden estar escoitando esta rapazada, sobre todo as mulleres, un día como hoxe. Bueno, eu escoitei Papi Chulo, escoitei papi, papi, papi chulo, papi, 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 ven a mí, e agora escribo son muller libre, non? Entón, é super complexo eso. Sí que é certo que escoitamos barbaridades na nosa música, pero non estamos eximidos ningún dos que estamos aquí. Entón, tes toda a razón, pero eu creo moito na xente nova e hai que darlle unha oportunidade a que vos podes dar conta da puta merda que di algunhas das letras e do bo que din outras. Entón, madurez. Sí, eso vai ser traballo propio, pero está ben que chegue un profe e o diga,
hai quen non lle dixeron nunca. Perdón, que vos estou aquí estropeando a estructura. Eu son moito de desestruturar estruturas. Ben, alguna preguntiña máis por aí? Tes algún tema que ten que ver co día de hoxe? Mirade, teño un disco inteiro, pero non podo cantárvolo porque vou sacar o ano que ven. Perfecto. Entre o 8 de marzo e o 25N do ano que ven vou ir sacando temas mes a mes ou cada 2 meses cunha perspectiva claramente feminista, porque xa coas últimas cuestións mediáticas que tuveron a pasar na política e les aliades e desta merda toda, estou xa maravillada desto. Sí, eu teño unha proposta para volver e para ir aos institutos e iso que creo que é algo moi divertido, que é vir a producir algo aquí, traerme os meus maquinochos e producir algo en directo, porque creo que se pode ser moi divertido e facelo a nivel grupal. Pues creo que vas a encontrar aquí un espacio propicio con... Qué guai. ¿Dónde va este proyecto? Que la idea de Xosé. Pois felicidades, Xosé. Sí. Es un supervivinte. A ver, para estás invitada a participar. No estás aquí. Non estás de... Ah. Estou aquí para seguir con vocês. Ah. Pero bueno, si, onde vaya... De onde esti, Xosé? Vivo en Rianxo, son pichedeiro. Ah, es de Compostela. Boa terra, eu é a miña segunda casa. Ben, alguna cosilla máis, entón? Mirade, que vos preocupa a vos? Hai algo que vos vivistedes algunha vez unha experiencia? Coñecedes a alguén? Non vos vou preguntar se vivistedes vos, porque isto é demasiado, pero coñecedes a alguén que padecera violencia de xénero? Yo sí. De hecho, bueno, las clases en lo que estoy dando ahora en primero de bachillerato sí que se lo cuento. Yo a una prima mía muy cercana, mucho más jovencita que yo, tiene pues, casi 20 años menos que yo, después de recorrerse medio mundo, vivir por tal, en el portal de casa de sus padres en Coruña, en el centro de Coruña, regresando una noche a casa la intentaron violar. Se salvó y tal, pero sí, conozco un caso de violencia. Ninguén sabe de ninguna historia? Sí, a rapaza que hai 6 anos mataron nun portal de Vigo, de hace 20 anos, que era vecina dos pais. O seu xefe perseguía e conseguiu, bueno, tivo unha relación con él, logo la decidiu deixalo, él non aceptou. Bueno, unha rapaza con 24 anos, foi asesinada ali nun portal en Vigo despois dunha fea de Nadal, ademais de rapatas. Vecina de meus pais, coñecía porque era moito, ademais moito máis nova. Xa. Alégrome moito de que non haxa tantas historias, porque a verdade é que eu, se me sento a falar coas miñas amigas ou coas rapazas que estudiei, si queredes cortar, cortamos, e falamos isto fora, vale. Digo por tempo, non por outra cosa. Todas ou casi todas padecimos, inclúome, algún episodio de violencia de xénero. Parecera que é matar a alguén, pero a violencia de xénero está moito máis alá. Eu teño testemunhas de xente que tivo relacións con outra persoa sen querer telas e que dixo no, e que dixo no, e que dixo que no, e finalmente tivoas por insistencia e realmente dixo que no 3 veces. Quero dicir, se ti des que no unha vez e a segunda deitaste con alguén, eso xa non é moi válido. Entón, como eso, 1000 cousas. Quero dicir, eu vin a unha parella falando e a un rapaz reventando a golpes unha mesa porque estaba enfadado coa súa parella. Eso é violencia de xénero. Non lle tocou, non chegaron a discutir, pero ela dixolle algo que non lle gustou e el reventou a golpes unha mesa. Eso é violencia de xénero. Bueno, a violencia de xénero moitas veces non teñen que tocarnos nin que facernos nada. Por suposto, si xa pasa eso, xa estamos, pero... O control de las redes, que a veces non identifico. O control das redes tamén.
ou mándame un mensaje. Si alguén vos di, mándame unha mensaxe cada X tempo, sin ser unha colega, unha nai ou unha irmá, que sea para asegurar a vosa supervivencia, eso está mal. Eso está mal. Está mal. Se vos controlan o teléfono, todo iso, a roupa, o que vestides. Sí. A vos preocupavos algo isto? Entendo que o sentides como superado ou como o sentides? As chicas, pregúntolle agora. Paula, aturarías que alguén che controlase como vistes? Non. Poderías entender que che dixera non vayas con ese vestido que... Alguén o entendería, alguén o respetaría iso? Non. E que sentides? Que non pasa eso? Ou sentides que pasa en algún sitio? Pasa? Claro, eso quero saber, si pasa ou non pasa, claro. Porque o mellor, quer dicir, pode ser que cheguemos aquí e isto sea superado, non sei. Non, a cousa vai a peor. A cosa vai a peor, por eso digo. Yo creo que a teoría lo que ya saben, pero ahora la verdad igual é a presión, porque te gusta moito, o que sexa, que acaban pasando. As que saben que é unha liña perigosa, pero que acaban por... Hai un problema que temos na educación das mulleres, que é un problema do patriarcado, que é a necesidade de validación, a necesidade de ser... Por eso digo que podemos ser feas, tontas, non pasa nada, o sea, que decir, nós todas somos, temos mellores notas, temos mellor comportamento, vestímonos mellor, coidamos máis a maneira de comunicarnos e de falar. Bueno, entón aí tamén hai unha clara mostra da situación. Somos máis, nos sentamos mellor, somos máis puntuais. Eso é porque hai unha exigencia sobre nós que non está no outro lado. Entón, as pequenas cousas creo que son as que fan a diferencia, porque algo gordo, creo que xa o vemos todos e todas, non? Cando pasa algo así forte. Pero, bueno, perdonade que vos dé a turra, pero é o día, Non paso todo o ano así, Si non vexo nada... Eu... E como se sinten os chicos nun día como hoxe? Igual que sempre. Non me envía un pouco para reflexionar. Vos entendedes que para vos tamén ten que haber unha implicación, para nós, para os homens, ten que haber unha implicación, que o mellor elas soas non poden cambiar as cousas, senón que dá igual que sexas home, muller, ou que non te identifiques ni con un sexo ni con outro. Non hai que cambiar as cousas entre todos, é todo. Entendedes o que os quero dicir? Creo que nós temos moito que ver tamén nisto. A min, eu deixo-vos unha tarefa ao xénero masculino. Hai algo difícil de abolir que é a participación nas bromas machistas. Eso é algo, cando eu teño unha parella home, e unha vez, nun contexto moi distendido, cando nos empezábamos, recordo que estábamos de fin de semana nunha casa rural, moitas parellas, pasando unha fin de... e estaba todo o mundo bastante calcao xa. E nun momento, un rapaz fixo... estaban as chicas bailando e fixo unha broma dicindo esta sei que botarlle así no vaso... Estaba facendo unha apoloxía de botarlles burundanga no vaso das rapazas de broma, e algún riuse. Este chaval é o compadre de a miña parella, e el fixo bueno, a que tuvemos por eso, a que tuvemos por eso, porque e el non o entendía, e entendeuno despois de que falamos, e é que non se pode ser partícipe de ninguna maneira deso. Eu dicíalle, imagínate que o día de mañán temos unha filla, e hoxe temos unha filla. Imagínate que a túa filla é esa. Claro, quer dicir, e é difícil ter que... a miña parella ten 41 anos,
xa non quer dicir, vos debería decir xa moito máis alá deso, non debería haber tan, imagínate, debería desde velo xa e xa está, non? Digamos, entón, eu creo que hai unha tarefa chula que é non rirse de alguén que faga mofa sobre o aspecto físico de calquera compañeira, non rirse da situación anímica de outra compañeira e, por suposto, non rirse das bromas que son que denostan ou que teñen que ver con un maltrato ou, e moito menos, con algo así que drogar a unha persoa para a insumisión. Eu creo que eso é a tarefa difícil. Non vos digo facedeo, digo vos, seredes capaces de eso. Non vos sintades culpables, vos non fixestes nada, porque os vexo a todos con as pernas cruzadas, así, pobriños, acotados. Eu creo moito en vos, así que creo que a xuventude e os homes que están aquí construíndose vades cambiar o mundo un pouco. Creo que confío moito en que vai ser diferente, así que cambian moito as cousas, non? O que dicías de ter unha filla, a min cambiou má perspectiva totalmente. xa. Unha nena, Bueno, que é difícil, non? claro, velo un pouco ten máis má, pero cando ves que a túa filla e que non queres que viva nun mundo así, é totalmente distinto. Sí, pero bueno, eso falta moito aquí ainda. Bueno, gracias por escoitarme. Moi ben. Gracias a ti. Perdonade que vos derivei a entrevista. ¿Cómo se apaga el micro? Gracias. Podes me secar Gracias. Corto, vai tocar, vai cantar. Estou grabando. Vaya. Cojones me tengo que problema.